Moi bo día a todas e a todos. Moitas grazas por estar presentes nesta reunión do órgano de participación da Reserva da Biosfera Terras do Miño. Vamos intentar que sea dinámico, porque sabedes que estas reunións se alongan, tamén teñen a súa parte positiva de participación e de debate, pero vamos a tratar de que sea o máis liviana posible. En primeiro lugar, antes de proceder á sesión a acta da sesión da reunión anterior, pois quero darvos a benvida a todos os presentes en nome do presidente da Deputación, que delegou neste caso min para levar a cabo a presidir esta reunión, e como non pode ser de outra maneira, aínda que sea de maneira moi breve, pois que quero que o deputado que me acompaña aquí á miña dereita, o deputado de Medio Ambiente, pois nos dé a benvida, nos dirixa a palabra en nome da súa área. Bueno, bons días a todos e a todas. Gracias, como decía Pablo, por vir a esta reunión. E para ser breves, pois nada máis, volvo a ceder xa a palabra a Pablo para que siga o guión previsto na reunión. Graciñas. Bueno, pois moitas grazas, Carlos. Non vamos a proceder a ler toda a xente que está presente hoxe aquí, en representación pois dos distintos concellos, alcaldes, alcaldesas, Pablo Ramil, toda a xente que está hoxe aquí, concelleiras, distintos concellos desta provincia, representantes de asociacións, benvidos. En primeiro lugar, procedemos á aprobación da acta da sesión anterior. Remitimos o 5 de xuño a todos os integrantes deste órgano de participación a acta. Non houbo ningún tipo de observación ao respecto. Non sei se tedes algunha dúbida, se non a damos aprobada automáticamente. Non hai dúbidas, polo tanto, queda aprobado este primeiro punto. No segundo punto, como sabedes, este órgano de participación ten un procedimento regulado para a inclusión de novas candidaturas no propio órgano de participación, e, polo tanto, pois recibimos 3 novas solicitudes que, seguindo ese procedimento, vamos a dar conta delas neste órgano de participación, inda que posteriormente terá que ser aprobada e ratificada no órgano reitor, como xa sabedes e como ven sendo habitual. Isto é síntoma de que o órgano de participación sigue medrando, e deste xeito, pois, as asociacións que solicitaron formar parte deste órgano son, en primeiro lugar, a Asociación Cultural e Deportiva Fortaleza Sport, que preside Francisco López Rivas, de Castroverde, Lugo, que entre os seus fins ten a promoción turística do propio Concello de Castroverde, do Camiño Primitivo e da Reserva da Biosfera Terras do Miño, promoción cultural, artística, turística, deportiva en xeral, e actividades relacionadas co automobilismo deportivo no Camiño de Santiago nas reservas da Biosfera da provincia de Lugo. En segundo lugar, a Asociación Club Marcha Nórdica Nordic Walking Lugo, presidente Juan Carlos Castro de Arriba, que ten como obxectivo fundamental promover e impulsar a práctica de varias modalidades deportivas, o montañismo, o sendeirismo, e participar en actividades e competicións deportivas, calquera que sexa o seu nivel e destinatario. En terceiro lugar, a Asociación de Veciños de San Cosme de Nete, que preside María Ángeles Rivas Vázquez, de Vilalba, e que ten, entre outros fins, promover o desenvolvemento e a formación humana, cultural e social dos socios e veciños da parroquia e da asociación. Organizar e promocionar todo tipo de actividades artísticas, culturais, deportivas, etc. Como decía na introdución, na reunión do órgano reitor, que se celebrará a continuación, aprobaremos definitivamente a inclusión destas 3 novas asociacións no órgano de participación. Este é o segundo punto. No terceiro punto vamos a dar conta do trámite de participación pública do Plan de Xestión da Reserva da Biosfera. Como sabedes, en decembro do ano pasado, se non recordo mal, procedemos á aprobación inicial do Plan de Xestión das Reservas da Biosfera Terras do Miño, neste caso. Como saberedes ben, tamén ese plan de xestión é un tema moi importante, porque marca a folla de ruta e o devir das reservas da biosfera para os próximos anos. Polo tanto, non é un tema nada menor, senón é unha cuestión a ter moi en conta, porque neles se establecen os pilares básicos que van a rexer a xestión da Reserva da Biosfera Terras do Miño.
Polo tanto, resumindo un pouco os trámites, o día 19 de decembro decidimos aprobalo inicialmente, publicouse no BOP número 76, nesa mesma data o órgano reitor da Reserva da Biosfera aprobou tamén o trámite de participación pública, antecitado plan de xestión, que consistía en 2 meses de exposición pública, consulta técnica, un estudio ás alegacións, o informe do órgano de participación e aprobación definitiva polo órgano reitor. Son os pasos a seguir. Unha vez publicado, é certo que houve unha alegación, concretamente o día 22 de febreiro de 2024, o Sindicato Labrego Galego presentou no rexistro da Deputación a alegación consistente de maneira moi resumida na solicitude de valoración de impacto de diversos proxectos sectoriais no territorio no eido da Reserva da Biosfera, así como de recoller no propio plan de xestión as recomendacións do informe do Consello Científico do Comité Español do Programa MAP da UNESCO sobre a viabilidade de instalacións produtoras de enerxía nas reservas da Biosfera. O 21 de marzo de 2024 celebráronse na Deputación de Lugo as mesas sectoriais centradas na conservación do medio ambiente e no desenvolvemento socioeconómico da reserva, as que asistiron preto de 15 persoas e, finalmente, a alegación presentada foi estudada e informada polo propio Servicio de Medio Ambiente da Deputación de Lugo, concluindo basicamente que, inda que despois, se o queredes ver ou queredes máis precisión, incluso Andrea nos pode precisar un pouco máis, pero sí que se informou dentro do propio servicio que a alegación se centraba en aspectos que están regulados a nivel estatal e autonómico por distintas normativas aprobadas polas administracións competentes na materia. Segundo ese propio principio de xerarquía normativa, o plan de xestión dunha reserva da biosfera non pode alterar ou modificar aquilo que xa está establecido en normas de rango superior, debido á propia aplicación da propia normativa aprobada por esas administracións competentes. Posteriormente, redactouse a proposta definitiva do propio plan de xestión, na que se incorporan os resultados de trámite de participación pública do referido plan e se correxiron algúns erros materiais detectados. Como ven sendo habitual sempre que lle é posible, nos acompaña hoxe Pablo Ramil, como xa dixen, que é o director do IBADER. Non sei se, Pablo, te podes achegar aquí ou che poden facilitar, se nos queres decir algo do plan de xestión ou non. Como vexas, déjale aquí. Espera. Sí, ven para aquí. Moitas gracias, Pablo. Moitas gracias. Bos días a todos e a todas. Eu simplemente indicar que o IBADER foi o redactor deste plan da Reserva de Plan de Acción da Reserva de Biosfera e Terras do Miño, que consideramos que é unha necesidade, por un lado, é tamén unha oportunidade. Se non temos plan de acción, non é que non teñamos tampouco as etapas que poidamos desenvolver na reserva no futuro, sino que tamén quedamos moi excluídos das posibilidades de obter financiamento, de ter orzamentos, tanto en plans que veñen da Unión Europea, do Estado Español e da Comunidade Autónoma. Por lo tanto, é unha necesidade a día de hoxe obligatoria da Reserva de Biosfera de ter os plans aprobados. A Diputación Provincial o está así desenvolvendo non soamente nesta reserva, sino tamén en os Ancares, e a nós nos parece que tamén é algo a considerar como moi positivo no conxunto das reservas non somente de Galicia, sino do conxunto das reservas do territorio español, porque estamos vendo como as reservas están xestionadas da administración local, van cumplindo todas as exixencias que lle pon a UNESCO e todas as exixencias que lle pon tamén o Estado español e o Goberno autonómico. Por eso, en ese sentido, felicitar a Diputación e felicitar tamén a todos aqueles que habedes participado dun xeito en outro no desenvolvemento deste plan, que é un plan participativo e un plan que ten un interés para todos os que vivimos, porque eu tamén vivo na propia Reserva Biosfera. Nada máis. Moitas gracias, Pablo. Si podes, André, incorporarte. Xa o punto 4 é o propio informe do plan de xestión da reserva, como recolle
o propio trámite de participación pública do plan de xestión, pois deberán incorporarse ese plan de xestión os resultados precisamente da exposición pública e das mesas sectoriais que son obrigatorias. E, polo tanto, pois, no artigo 27.3 do propio regulamento se recolle que se deberá emitir un informe non vinculante ao respecto. Este informe, pois, evidentemente non é vinculante, pero si é preceptivo, co cal, pois, neste caso, a miña proposta é informar favorablemente o plan de xestión, pois incorporando esa alegación e tamén a resolución, pois neste caso a desestimación por parte en base ao informe do Servicio de Medio Ambiente, aducindo pois esas cuestións. Non sei se hai algunha dúbida ou queredes falar ao respecto, ou se non, pois avanzamos e na parte de rogos e preguntas procedemos a perfilar algunha. Sí. Si é posible a alegación completa, porque por parte do Sindicato Labrego solicitamos que se enviara a todos os representantes deste órgano. Contestósenos que se iba a dar conta aquí. Se é posible ver? Sí, efectivamente. Onde Marga, representante do Sindicato Labrego Galego, mandou un correo electrónico solicitando reenviar a súa alegación por motivo de protección de datos. Marga tiña datos persoais, non a podemos remitir e hai aprobado xa un trámite de participación pública de como proceder coa exposición pública e coas alegacións, vale? Corríxeme, Marga, se falta algo, vale? A alegación do Sindicato Labrego Galego foi presentada o 22 de febreiro e, basicamente, ten dúas alegacións, vale? Primeira, entendemos que é necesario proceder á valoración de impactos de diversos proxectos sectoriais integrados ou que eventualmente poidan integrarse no territorio de afección. Concretamente, estamos a referirnos a proxectos industriais en tramitación, a modo de exemplo, parques eólicos, fotovoltaicos e explotación mineiras no dito territorio. Debe avaliarse a ameaza real que este supoñen ou poden supoñer para a reserva. E, como segunda alegación, dende o Sindicato Labrego Galego, consideramos, ademais, que no referido plan de xestión deben recollerse todas as recomendacións do informe sobre a viabilidade de instalacións eólicas, fotovoltaicas e termosolares, incluída a repotenciación e infraestructuras asociadas nos territorios declarados reservas da biosfera en España, que foi elaborado polo Consello Científico do Comité Español do Programa MAP da UNESCO, e particularmente no que se refire á zonificación e zonas de exclusión. Esta foi a alegación do Sindicato Labrego. E se presentou un acto complementando a argumentación? Anteriormente, fora xa do plazo de alegacións, houbo... Sí. Complementando as alegacións, Marga, se queres, podes ler a ti, porque esta xa é máis ampla. Entendemos que o Sindicato Labrego que os plans de xestións non cumprirán coa finalidade que regulamentaria teñen no caso de non aceptarse a alegación, que nos últimos anos teñen detectado mediante os informes e alegacións presentadas a varios proxectos importantes ameazas de proxectos industriais os xa existentes que si están recollidos no plan. A modo de exemplo, no plan non se recolle información de instalacións de enerxía fotovoltaica, diferenciando instalacións industriais, que considerades que debemos facer unha aposta por inventariar, monitorizar e valorar na súa xusta medida a ameaza de proxectos industriais no territorio, e que por eso insistides de novo, a alegación se repite, en incluir as recomendacións do informe. Alguna cousa máis, Marga? Sí, comentaba que nos podía secundar na argumentación por a que intentamos contrariar alguna norma. Sí. As alegacións presentadas serán estudadas no órgano reitor, vale? Dende o Servizo de Medio Ambiente sí que emitimos un informe fundamentalmente nas dúas alegacións presentadas. Por unha parte, o Sindicato Labrego Galego solicita a valoración de impactos de proxectos industriais no territorio. Esta valoración de impactos está xa marcada na normativa vixente. A reserva da biosfera é unha figura que xa aparece na Lei de Avaliación Ambiental e ten o seu propio papel. Existen xa determinados proxectos que teñen que ser informados polas reservas da biosfera simplemente polo feito de estar no territorio.
E máis, no 2023, no último ano, houbo unha modificación da Lei de Avaliación Ambiental que xa considera como criterios para que determinados proxectos industriais teñan que pasar a avaliación ambiental que estean en zona núcleo ou tampón dunha reserva da biosfera. Entón, xa o comentamos cando aprobamos inicialmente estes plans. Nos consideramos, Marga, que unha deputación que xestiona unha reserva da biosfera debe de rexirse pola normativa sectorial existente. Non podemos lexislar algo que xa está, e máis é que non temos competencias. Entón, as reservas da biosfera apostan por a valoración de impactos, por suposto, no territorio, xa que informamos e participamos en todos os procedementos de avaliación ambiental, como levamos facendo durante os últimos anos, preto de 40 parques eólicos, Rolda Este, explotacións mineiras e central hidroeléctrica reversible en Muras, creo que era. Entón, ese é o que facemos nosotros. Creo que facemos ou intentamos facer un traballo riguroso seguindo a normativa estatal. E logo, en canto o informe de recomendacións do Consello Científico, que está aquí un dos redactores dese informe, é certo que aconsella que nas zonas núcleo tampón non existan unha serie de instalacións, pero que é un informe de recomendacións que se presentou no Comité MAB, que o Comité MAB fixo público e que a día de hoxe o Comité MAB non tomou ningunha decisión sobre el. No caso de que o Comité MAB queira facer ou normativizar ou reglamentar algo máis en base a ese informe, pois deberá cambiar a normativa vixente, pero nós de momento, dende a Reserva da Biosfera Terras do Miño, o mesmo nos pasa con Ancares, temos que facer e basear os nosos informes na legislación e na normativa que está aprobada a nivel estatal e a nivel autonómica. Marga, quero aclarar máis ou mellor dentro dun plano político que no fondo podo coincidir bastante cas alegacións que fai o sindicato galego labrego, porque o falamos moitas veces. O que pasa que a veces eu, e isto xa é unha opinión máis personal, creo que o mellor extralimitar as funcións que ten atribuídas un órgano de participación pode ser contraproducente para o funcionamento do propio órgano, sin ánimo de polemizar, o digo con certo coñecemento de causa, desvirtúa un pouco o propio funcionamento do que queremos facer. Eu ten por seguro que cada vez que se nos pide que nos pronunciemos acerca de a instalación dun parque eólico, a instalación que calquer cuestión que afecta ás reservas das biosferas, nos pronunciamos, e non sempre o facemos en sentido positivo. Te aseguro porque eu conformo esos informes, e os vexo detalladamente, e sei que a rigurosidade ca que se pronuncia o Servicio de Medio Ambiente, eu creo que os coñeces, e creo que son rigurosos, e fan ben o seu traballo. Incluso o mellor exemplo que temos o temos na Rolda Leste. Probablemente non. A primeira institución que deu un paso ao respecto foi a Deputación de Lugo. Xa o dixen na aprobación inicial do plan de xestión. Entón, eu creo que entendo a vosa preocupación, comparto a vosa preocupación, pero creo que por moito que quixéramos incluir eso, o que non podemos dende unha reserva liderar un cambio normativo, porque non temos nin capacidade nin iniciativa legislativa nin capacidade para modificar eso. É certo que se actúa con certa rigurosidade cando hai que informar, non temos ningún problema en facelo, pero sempre con cumprimento da lei. Nos o que non podemos é saltarnos a lei tampouco. As normas de rango superior nese sentido son moi claras. É certo que, evidentemente, desto se lle dá traslado nas reunións. Me consta que Andrea e Luís, cando van a reunións máis técnicas, trasladan a necesidade ao mellor de, precisamente, de que se lexisle nese sentido. Eso sí me consta que se fai. Agora ben, ca normativa na man, en base ao informe do Servicio de Medio Ambiente, consideramos que eso non é axeitado metelo aquí, porque cando nos temos que pronunciar xa o facemos. O que pasa que nós o que tampouco podemos facer é saltarnos a normativa vixente. Nós eso non temos capacidade para facelo. Entón, esa é un pouco a nosa idea, Marga. Eu teño
representante do Sindicato Labrego, teño valorado moi positivamente en varios ocasións o traballo dos técnicos da administración e dos campos de medio ambiente, cando teñen informado precisamente en moitos destos proxectos. Pero é unha pena que eu teño claro que xa non é un tema técnico, é un tema político, claramente, que neste plan non se acerque a incorporar no seu conxunto unha parte moi importante da alegación do Sindicato Labrego Galego, por lo menos no que se atende, primeiro, as recomendacións feitas no estudio do Comité Científico, primeiro, de facer unha reflexión no tema das energías renovables, sería parte de abrir ese debate dentro desta reserva, e, por outro lado, é dicir, non recoller no propio plan as amenazas. Empezar a inventariar, eu sei que é un traballo complicado, un traballo difícil e que moitas veces temos comentado que é inabarcable, pero xa temos por parte do Servizo de Diputación, por parte do Servizo de Medio Ambiente, feito alegacións a proxectos industriales, informando negativamente, e que non figuren no plan esas ameazas, é un tema moi grave. Claro. Marga, las tenemos inventariadas y aparecen en el plan de gestión en nuestro diagnóstico. No, as amenazas, é dicir, relacionados os proxectos industriais ou empezados a relacionar os proxectos industriais e na súa amenaza, a mina de San Atisclo, a amenaza que supón para a reserva e para a rede natura, figura. Mellor mirei mal, mellor incluíste la hora na último borrador. Marga, páxina 100 de verdade do plan de xestión. O podo proxectar? Se figura ahora no último borrador, claro. Non, estaba antes tamén, Iso é o plan de xestión. Fixemos unha diagnose de todas as instalacións, Al igual que tamén na reunión do órgano reitor comentara Jesús Domínguez que quería facer un inventario tamén de especies en perigo de extinción e tamén aparecía. Exóticas invasoras. Figuran logo relacionados os parques eólicos en rehabilitación. Sector industrial, aquí o que é. Parques eólicos na reserva da biosfera, potencia eólica instalada na provincia, na reserva, en Galicia, e os datos, sí. Pero non relacionados. Todo o listado de parques eólicos, non, aparecen a potencia instalada e os molinos, Marga, claro. Pero trátase dunha diagnose, non dun estudio específico do sector eólico na reserva da O que biosfera. comentaba, as placas non diferenciamos entre as individuales de autoconsumo e as grandes proxectos industriais. Como vamos a facer unha diagnose do que temos ou como vamos a avanzar na construcción? Non entendo. Xa sei que non son técnica, pero era difícil de entender, francamente. Bueno, o que está claro é que é un tema técnico, un tema que non hai mal posto. Se é posible. Porque se hai unha gran oportunidade, obviamente, como dixo, para ir algo. Se ten a oportunidade de recoller e empezar a traballar nese sentido. Porque é un plano de 2 anos e non é cuestión de ter todo abarcado. E teño claro que non se está pretendendo modificar ninguna normativa ni saltarse ninguna normativa. Marga, co que temos traballado estes anos, ti pensas que con este plan que estamos aprobando estamos deixando de lado a valoración de impactos na reserva da biosfera? É que é unha obriga legal que tenemos. O plan de actuación é un plan de actuacións da reserva da biosfera consonte o sistema de indicadores que temos do Comité MAB. É un plan de actuacións que vai a levar a cabo de execución a reserva da biosfera. Non ten nada que ver coas competencias legais que pode ter na avaliación ambiental que xa ven na normativa específica. E que o plan ten que cumplir a normativa, só faltaba. E xa é un papel que temos por norma. É un traballo que vai seguir facendo a Reserva da Biosfera polo seu papel por cumprir a normativa vixente. E despois hai outra cousa tamén, baixo o meu punto de vista. Outro día, lía na prensa que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia dos 49 parques eólicos solo admite 3, parece ser. Non sei nin se están en lugar, a verdad que non acabei de ler a nova. Entón, claro, o que tampouco podemos é estigmatizar algo per se. Ese é o meu punto de vista. Eu creo que cada situación é diferente. Aquí están inventariados os que hai, e tamén, eu non comparto o que diste que isto xa non é unha cuestión técnica,
Eu, dende logo, pois, non o comparto, porque para min sí que é unha cuestión puramente técnica, é dicir, o político que non vai a saltarse a lei, baixo ningún punto de vista, non? E a lei é clara neste sentido. As competencias dos órganos de participación e de xestión están perfectamente recollidas, e creo que, segundo me traslada e podemos ver nese plan de xestión, o tema das instalacións fotovoltaicas, os parques eólicos e outro tipo de industrias están recollidas e perfectamente inventariadas no propio plan de xestión. Co cal, eu creo que tamén decir que eso non se recolle, pois tamén é faltar un pouco o espírito do propio plan de xestión. Eu entendo, insisto, a vosa preocupación, pero creo que tamén estigmatizar de entrada algo que a priori pois nin se vai instalar, pois tamén é un pouco pois adiantarse á normativa e a quen interpreta esa normativa a quen lle corresponde, que neste caso pois é o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, que é o que está dicindo que non. Por qué? Porque non cumpren ca normativa. Pois aí seguramente vos tamén facedes un traballo, presentades alegacións, e nos cando non cumpre, pois tamén nos pronunciamos nese sentido, non é a primeira vez, xo digo porque eu leo atentamente os informes que manda o Servicio de Medio Ambiente. E intentamos ser, insisto, rigurosos, moi rigurosos nese aspecto. O que non pode ser, non vai a ser. Non vai a ser, non? E o que pasa é que isto probablemente sexa ou requira un debate máis profundo, e que xurda aquí, pois está ben que xurdan nos órganos de participación, claro que sí, a min pareceme un órgano de debate que vos manifestedes, pero non creo que esa alegación nese sentido vaya a surtir ningún efecto nin teña unha trascendencia, sobre todo porque é contraria ao que establece a normativa estatal. Entón, bueno, esa é a nosa postura, sin menoscabar nin compartir, xa che digo, moito do que dis, pero que a realidade é tozuda e vemos que moitas veces pois eso que pensamos que se vai facer non se fai directamente ou anulan, porque é ilegal, porque non cumpre ca normativa e polo tanto, pois, se xa non cumpre, pois é así, non? Non sei se queres... Eu quería tamén deixar creo que temos cohetes quería deixar claro dunha cousa. Unha reserva biosfera é unha estrutura como unha área protegida complexa onde hai unha zona núcleo que, por acordo con a normativa estatal e autonómica, teñen que ser áreas naturais protegidas e teñen que ter o propio instrumento de xestión, neste caso é o Plan Director da Rede Natura. Ese instrumento de xestión que o aproba a Xunta porque ten as competencias pode establecer exclusión de actividades justificadas de acordo coa lei e de acordo con determinados principios. Un instrumento, como é un plan de acción, é un instrumento de desenvolvemento aplicado, como decía Andrea, aos obxectivos e aos fins que ten a reserva biosfera. Non pode chegar ao que chega un plan de ordenación dos recursos naturais. Non ten capacidade de establecer exclusión no territorio. Ten unha capacidade de aprobar unha zonificación e con esa zonificación pode establecer a partir de aí unha regulación indirecta, pero un plan de xestión de unha reserva de biosfera non ten capacidade de excluir ninguna actividade no territorio. Na normativa actual, desde que se declarou a reserva de biosfera de Terras do Miño, que xa pasaron casi máis de 20 anos a hoxe, ha ido cambiando moito. Cando se creou a reserva de biosfera, as reservas de biosfera en España non tiñan casi un desenvolvemento normativo. A día de hoxe, por interés dos xestores da reserva, por interés do Ministerio, por interés de moita xente, por a xente que tamén plantexaba alegacións, modificacións, propostas, as reservas de biosfera foron desenvolvendo un corpus legal que está integrado na Lei de Patrimonio Natural e Biodiversidade. Temos xa un conxunto de normas que despois se foron desenvolvendo. Antes falaba Andrea da modificación recente da normativa de evaluación ambiental. Con esas normas, en o territorio galego, porque non ocorre o mesmo no resto das comunidades autónomas, en unha zona núcleo de unha reserva de biosfera en territorio galego non se pode instalar unha nova instalación de enerxía eólica, unha nova instalación industrial de enerxía fotovoltaica. O límite entre o que é uso privado e o que é uso industrial ben marcado tamén por a lei, non vamos a entrar aquí a discutirlo, pero o que está claro é que non se pode. E hai regulacións
incluso que a nivel nacional que están yendo en esa mesma ámbito. O informe que se fixo sobre energías renovables ao conxunto da rede española de reservas de biosfera trata de establecer unos criterios que debe desenvolver o Ministerio, o Estado. Por qué? Porque son aspectos que afectan as distintas comunidades e as comunidades o que plantexa, por exemplo, Canarias no xestión de recursos de energías renovables non ten nada que ver cos problemas que podemos ter en Galicia ou que pode haber en algún territorio do Mediterráneo. Por lo tanto, esas recomendacións que se fan en ese estudio non están para que a desenvolva cada unha das reservas da biosfera, están para que as asuma el Estado e que o Estado a desenvolva en función das súas necesidades, dos seus intereses, a través de distintas normativas. Nos consta, porque está aquí tamén Paco Cantos, hemos tido varias reunións, intercambio de informacións cos distintos servicios do Ministerio do Medio Ambiente, que esas recomendacións xa foron a avaliación ambiental, xa se someteron a distintos órganos e que hai tamén un interés por parte do Ministerio de ir modificando o que son os criterios de zonificación na reserva de biosfera en relación con determinados tipos de actividades. Por qué? Porque isto xa nos vende Europa. Ahora Europa está pidiendo donde se pode construir determinadas áreas e donde non se pode construir determinadas áreas. O teñen que fijar os estados e as comunidades autónomas. E en esa discusión é onde probablemente este informe teña peso para decidir que en unha zona núcleo, en unha zona tampón, determinados tipos de actividades non se poden establecer. E fora de aí, pois habría que someterlo, evidentemente, a un procedimento de evaluación ambiental. Moitas grazas. Non sei quen... Sí. Como estabades falando dos parques eólicos e tedes aí, que a verdade é que non o vin, do monte contado. Contado, bueno, pon así, é coutado, pero pon contado. Non sei se figura nese informe. E ocorreseme agora tamén o tema de Altri, o tema de os veciños de Coeses. Eu non son técnico, nin entendo nada. Eu simplemente digo que me movo bastante polo territorio de Lugo e vexo que falamos hai 20 anos da reserva da biosfera e o que teño contacto entre 15 e 20. O único que vos digo é que vexo unha degradación total da nosa paisaxe. E iso non me fai falta ser técnico nin ter nada, simplemente con ter dos ollos é unha cousa terrorífica. É máis, diríamos, hasta os anos 80 e 90 Galicia producía para comer. Na miña casa producíase para comer. Hoxe, se non ven a comida de fora, morremos de fame. É vergoñento dicir. Non se produce... Bueno, xa non falo máis porque me acabei. Simplemente. Eu quería falar se era en rogos e preguntas. Sí, pero pasamos, xa estamos en rogos e preguntas. Sí, veñ, pasamos. Porque como non temos eu son adega da Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galicia, non presentamos alegacións, entón claro, non me parecía, quería en rogos e preguntas. E en rogos e preguntas unha importantísima acaba de mencionar Manolo, a ver, eu diría unha cousa primeiro global, un análise crítico de que conseguiron as reservas da biosfera. E perdonade que é un pouco así etéreo, pero é concreto. É dicir, en os últimos anos asistimos ao abandono do rural, ao abandono da produción autóctona, a degradación dos ríos. Os ríos non levan vida, o río Miño está inzado de eucaliptos no seu nacimento. É dicir, eso non fai falta máis que pasearse un pouquiño. Temos a maior produción, a maior plantación de eucaliptos en proporción e en porcentaxe de toda a Península Ibérica. Entón, unha crítica á totalidade da funcionalidade das reservas da biosfera. Non estou personalizando nin con Bosco nin con esta. É que pido, por favor, que se asuma isto, porque o programa MAP precisamente nace para conciliar a función do ser humano con a biosfera, de maneira que se evite a perda de biodiversidade e que se evite a degradación do terreno para que xeracións futuras poidan ter algo onde vivir. Ese é o objetivo do programa MAP, o coñezo destes anos 90. Entón, unha análise
simplemente por observación do que é o territorio da Galiza, que é o que eu coñezo, nos está indicando que esta estrutura, que esta figura non está funcionando. E o digo con toda serenidade e o meu respeto a Pablo, que traballa moitísimo, o meu respeto a vos e todo o demais, pero é unha crítica á totalidade. Entón, esa sería unha primeira petición, que se analice por que non están funcionando as reservas da biosfera cando o programa MAP é unha idea lóxica, sensata, interesante e de sobrevivencia. E non está cumplindo a súa función. A segunda cousa é, bueno, insistindo moito, que temos que alimentarnos. E iso é fundamental. Entón, estamos eliminando as fontes de nutrición. As rías están sin producir, é gravísimo o que está acontecendo aquí. Cada ano é a mitade da produción das rías galegas, que recollen os nosos ríos. Entón, iso é gravísimo. Non só por economía, porque aquí se contan cuántos cartos, quanto gaña. Non, eu fago un chamado ao que é elemental, a ter de que comer. E a segunda cousa que me preocupa moitísimo, e vou ir concretar un punto que a mí me doe moito, o nacimento do río Miño. Como pode estar inzado de eucaliptos ás beiras do nacimento do río Miño? Fago un apelo á Reserva da Biosfera Terras do Miño para que reclame, por favor, que se protexa o río Miño no seu conxunto, pero nomeadamente no seu nacimento. Iso é unha petición que eu fago aquí. E a terceira cousa que eu quero dicir é que hai aquí no plan de acción a millora da conectividade. Iso é fundamental. Qual é a estrategia que se vai? Hai que concretizar. Como vamos facer para mellorar a conectividade? E estou falando agora xa sedes arborizadas, protección do minifundio, da diversidade de cultivos. Todo iso ten que ter, aquí está nomeado, é un compromiso. Entón, hai que decir como se pode facer, de que leis podemos dotar mal para protexer iso. Outra cousa que quero decir é que recentemente se acaba de facer un estudio que me dixeron de palabra, non o teño aquí, as dúas cidades que máis diñeiro reciben por corta de madeira son Coruña e Lugo. Quere decir que a xente non vive vive en Lugo. Polo tanto, a xestión que se está facendo desa riqueza tan importante e dese ben é unha xestión que non vai en consonte co programa MAP, Home e Biosfera, porque non axuda a que a xente este vivindo no campo, senón que axuda a que a xente abandone o campo e se vaya pa cidade. Todos sabemos por qué, porque son grandes plantacións de eucaliptos que non necesitan que as persoas estén ali. Estamos sustituindo comida por follas de eucalipto e é moi grave o que estamos facendo aquí. Entón, eu fago un apelo en ese sentido de reclamar, apuntadeo e reclamar cando vallades a reunións para que, por favor, se establezan líneas estratégicas concretas e claras para cumplir este plan de acción. A outra cousa que me parece importante que está no plan de acción é a restauración ambiental. Acaba de sair a lei con moita dificultade en Europa, saiu onte ou antes de onte, aprobada con moi poquinhos votos a favor da obrigación da restauración ambiental. Entón, como está aquí recollido no plan de acción, non fixemos esa alegación, pésame porque, bueno, non dimos feito, non? Pero está aquí recollido no plan de acción. Entón, no plan de acción restauro ambiental implica que volten as troitas aos ríos, que volten as anguías aos ríos, que volten os salmóns aos ríos. Eso é restauro ambiental. É dicir, que volta a vida a donde se lle marchou. Eso eu pido aquí, e pido a todo o mundo que me este escoitando, e pido vos a vos que sodes o órgano xestor, que haxa accións concretas e prácticas que ataquen a causa da perda de vida e que traten de facer o restauro ambiental dos ecosistemas. Entón, pido un compromiso da Reserva da Biosfera, hoxe, Terras do Miño, mañán o pedirei en Terras de Ancares, e que a Reserva da Biosfera se compromete a facer todas as accións posibles para o restauro ambiental. É dicir,
petición de fondos económicos, petición de técnicos e de estrategias concretas para detectar. Primeiro hai que detectar o mal, despois hai que elaborar, pedir o diñeiro e despois tamén hai que facer as líneas estratégicas para o restauro ambiental. Entón, a mí iso pareceme que nos vai a vida. Eu son moi, non sei se serei un pouco dramática, pero vaise a vida dos meus netos. E o pido con toda a intensidade e con todo o meu, non sei, o que me poidades admitir. Temos a amenaza de Altri, non podemos esquecer. Non a podemos esquecer, por qué? Porque o río Ulla está comprometido. E as mariscadoras das rías xa tuveron unha reunión hai 15 días co goberno da Xunta reclamando que non había produción porque non hai plancton. Por tanto, eu fago un chamado de atención e de acción para que polo menos isto que está declarado aquí se cumpla e se determine como se vai cumplir. Bueno, moitas gracias. Bueno, pois eu, se mo permitides, vou contestar un pouco por non sei se quere precisar algo, Andrea, un pouco as intervencións que fixestes, porque, bueno, sempre son intensas, se nota que vivides o que dicides, que non é só de palabra, non? Pero por concretar, algunhas cuestións que unas que sí me gustaría puntualizar, creo que porque xa me ten pasado cando presido as reunións da reserva, non? O que decides o pensamos todo, é o primeiro, e o compartimos todo, dende logo seguramente o presidente desta institución tamén. Que pasa? Que eu creo que hai que diferenciar ben os foros nos que se plantean certas cuestións, non? Falabas da restauración dos ecosistemas e da naturaleza, pois precisamente eu creo que se de algo hai que estar orgullosos é de que unha ministra do partido que eu represento, neste caso, liderase precisamente con moitísimas dificultades a aprobación desa lei en Europa. Pero eu creo que nesto tamén coincidiredes comigo. Si quen ten as competencias en materia de natureza as exercera, seguramente moitos dos nosos problemas os que estamos facendo mención xa non teríamos nin que estar falando deles. Eu creo que hai unha deixadez de funcións por parte das administracións competentes e me refiro incluso ao propio funcionamento das reservas. Eu creo que vos coñecedes como funcionan as 4 reservas que hai hoxe na provincia de Lugo. Eu non é porque sea deputado desta institución, pero coñezo ben as outras. Algúnas teñen os plans de accións caducados. A ese nivel vamos a chegar. E se algunhas reservas se xestionan ben, eu teño que decir, son estas 2 reservas que xestiona a Deputación, as que xestiona a área do deputado Carlos, neste caso, na que están tanto Luís como Andrea, como cabezas pensantes un pouco de como executar eso. E iso teño que defendelo. No caso de Altri, ou de algunhas cuestións que falabas de Coeses, pois está ben dicilo aquí, porque ningún foro é suficiente para plantexar estas cuestións. Pero eu creo que son cuestións que trascenden de largo os órganos de participación. E son cuestións que se teñen que tratar aí atrás, como tratamos en moitas ocasións. Eu mesmamente defendín a Altri, defendín a proposta de Altri, e a posición da Deputación é meridianamente clara. Defendemos cos compañeiros de goberno e dixemos Altri non, nesas condicións, porque nos enganaron. Foi un engano burdo e absoluto os galegos, especialmente esta provincia, pero tamén tedes que pensar o ámbito de actuación destos órganos de participación de terras do Miño. Estamos falando de que Altri está en Palas de Rei, que xa non é un concello do ámbito de actuación. Que pode ver repercutido? Pois o veremos nun futuro. Pero o posicionamento de aquí é clarísimo desta institución. O dixemos no pleno, o dixen eu concretamente. Macrocelulosas non, eu creo que todos coincidimos, e precisamente o espírito das reservas, como dixo Pablo Rabín, ese equilibrio, esa convivencia, ese desenvolvemento económico, pero preservando, evidentemente, os ecosistemas e a nosa contorna. Que deso se trata precisamente o espírito e a esencia que sempre me imbuiu dende que coñezo o funcionamento das reservas da biosfera. Así que eu comparto o de Altri, creo que
O foro está ben dicilo, pero creo que é un foro de outra maneira. No das reservas, eu creo que se hai algunha reserva que funcione ben é precisamente tanto esta como a dos Ancares. Creo que hai moito que traballar, pero creo que tamén hai unha deixadez competencial de quen ten a obriga de preservar todo isto do que estamos a falar. A Deputación e as reservas non lle corresponde decidir se altri si altri non. Está claro, é dicir, hai alguén que ten que emitir un informe e alguén que parece que xa ten unha idea preconcebida de que iso ten que ir para diante. Iso é o grave da historia. En canto a outras das cuestións que se comentaban, pois decir que efectivamente, ao final, como podedes ver, cando se dá conta dos informes de xestións anuais, temos unha carga de actividade dentro das reservas moi contundente, que podía ser mellor, pero é que eu creo que todavía despois de 20 anos fan falta un traballo maior de sensibilización. É algo sinxelo, parece un sinsentido, pero é verdade, porque moita xente destos 27 concellos que forman parte desta reserva todavía descoñece que están dentro dunha reserva de biosfera, é o que implica, porque a veces o identificamos e aínda ten esa connotación negativa. Eu creo que despois do bo traballo que fixeron, tanto dende a área de Carlos, como decía, do deputado, como do propio servicio, todavía queda moito por andar. Pero eu me consta, e o sei, porque, de verdade, levo moitos anos aquí e estou convencido de que comparativamente co que se fai noutras reservas, pois se está a facer un bon traballo. Iso teño que defendelo a capa espada, non porque na miña condición de diputado, sino por o feito de que sei especificamente o que se fai. É un traballo que trascende a mera xestión ou execución desos plans de acción, trascende a emitir informes, trascende a que, probablemente, se a Rolda Leste non se cometera un atropello, gran parte se lle debe ao Servicio de Medio Ambiente esos órganos que temos dispoñibles. E agora se vai iniciar un novo estudio de impacto ambiental no que tamén teremos que pronunciarnos e dicir algo. Cada vez que hai un parque eólico se estudia, e se non cumple, pois se di, como se dixo moitas veces, insisto, por poñer algún exemplo de moitas das cuestións a que nos someten para a nosa avaliación dos nosos técnicos. E creo que dentro das nosas limitacións, porque tamén as temos e recoñecemos, ao mellor unha sabemos, é unha limitación económica, somos unha deputación que ten uns recursos limitados, e que, inda así, como digo eu, sacamos moito beneficio do pouco que temos, e tratamos de ir constantemente a financiación europea para desenvolver novos proxectos sobre o territorio. Eu creo que cando temos aquí visitas de outras de outras entidades participantes a nivel europeo, que lle sorprende moito a calidade das nosas reservas. Despois, cuestións da sangría demográfica que estamos a vivir, do reto demográfico, é evidente, Adela, eu coincido contigo, é terrible, é unha situación terrible, pero é que eu creo que ao final non somos unha formiga fronte ao que poden facer outros e o que decidiron non facer dende fai 15 anos. Eu creo que temos o resultado dunha política errónea de máis de 15 anos, onde se fomentou o éxodo rural cara ás cidades, con exemplos como o que estás falando. E, insisto, tanto o órgano de participación como de xestión como a propia Deputación de Lugo vamos estar sempre velando, tanto do punto de vista técnico como do punto de vista político, porque se cumpra estrictamente a normativa e se trate de beneficiar o territorio, porque eu tamén comparto unha das cousas que non se comentou aquí, que creo que é moi relevante. O veredes, se queredes, tedes oportunidade no próximo pleno, vamos a levar unha proposta de goberno para defender os afectados por unha liña de alta tensión de evacuación que afecta moitísimos concellos desta provincia, vamos levar. E onde creo que tamén está unha eiva, en que non existe unha legislación que beneficie a xente do territorio. É dicir, se cando eu instalo un parque eólico cumplindo ca normativa se rentabiliza, a xente que vive nese territorio ten a oportunidade de beneficiarse desa instalación, por o menos, e que non exista, sabemos, o modus operandi das eléctricas, como funcionan, como
como expolian o noso territorio. Bueno, pois, evidentemente, eu creo que a clave está aí. Hai que legislar tamén socialmente para que os beneficios que xeneran as eléctricas repercutan directamente o territorio para que a xente non marche ás grandes cidades, non? Porque senón, ao final, é o que dis ti. Teño eucaliptos, vendo eucalipto e marcho á cidade a vivir, lóxicamente. Por que? Porque non teño ningún tipo de beneficio. En eso sí que coincidimos, e insisto, o mellor se descoñece, pero este goberno, pois, a nivel diputación, que se mezclan un pouco as cousas, creo que é o que ten que liderar este tipo de iniciativas. Cando hai un problema, non o levamos. Eso témolo claro. Foi a Rolda Leste, agora unha liña de alta tensión, foi o de Altri, e nos aí nos pronunciamos con absoluta claridade. Non nos temblo o pulso. Aí temos un discurso claro e unhas ideas programáticas moi claras. Que pasa? Que tamén somos conscientes de que non temos capacidade legislativa. Temos capacidade para impulsar, para apoiar, pero non para legislar. Ojalá a tuéramos, non? E dentro das nosas limitacións competenciais sempre vamos a tratar de defender o que nos corresponde, o que é noso. Eso non teñades ninguna dúbida, porque sempre o manifestei e así creo que se ve reflectido. O que non podemos é ir en contra do que existe, da normativa existente e do que temos aprobado. Eu creo que reunións como as de hoxe, iniciativas, plans de xestións, que se estén facendo ben as cousas nestas reservas nas que xestiona a Diputación, poden servir para marcar un camiño a futuro, poden axudar, e son pequenos pasos que temos que ir dando entre todos, as entidades, as asociacións ecoloxistas, as que sodes máis do territorio, para poder cambiar a mentalidade, porque moitas veces é unha cuestión de mentalidade. Por que non se poñen parqueos eólicos na Comunidade de Madrid? Claro, é que ese é o tema. Porque alguén legislou para que eso non fora posible, non? E o mellor temos que ir hacia aí. Están ben estes foros, pero, insisto, eu creo que é unha cuestión máis de calado político, puramente. Eu aí si o teño claro, non? Si, non sei se teñen ali unha pregunta. Non sei se quería primeiro a presidencia actual, a portería para... Sí, Marcos, di, sí. Bueno, son Marcos, son da Asociación Agroecolóxica Astrugo, unha asociación de pequenos labregos que están situados na reserva da biosfera. Bueno, a colación de todo o que comentaron os compañeros, a preocupación centrando un pouco o tema, era, bueno, neste proxecto que tamén había de sacar esta marca de alimentos da reserva, vale? Alimentos da reserva da biosfera, porque sabemos que temos este mal vicio de comer 3 veces ao día, que canto máis cerca, máis rico e máis sano, mellor para todos, non? Entón, ese sentido, frente á amenaza que estamos vendo, non? De retirar suelo agrario en función de outro tipo de usos, industrial, turístico, etcétera, penso que a reserva, dentro desta marca que chamamos alimentos de reserva, debería de poñer como estratégico o agro. É dicir, prioridade o agro. Evidentemente, sabemos que dentro do agro hai diferentes métodos de producción. Hoxe, gracias aquí ao compañero Manuel, nos enteramos que na propia reserva hai un proxecto de cebadoiro de unha nave de 800 xatos, co que eso supón, a nivel de residuo. Debemos de aí que salgan proxectos como, por exemplo, de Coeses, para recoller todo eso. A ver, temos que abogar por outro tipo de producción, e a reserva, neste sentido, sí que pode abogar por outro tipo de producción, facendo estratégico neste plan. Que tipo de agricultura queremos no territorio, que tipo de gandeiría, porque sabemos que o pequeno non xenera tanto volumen que logo hai que meter debaixo da alfombra, non? Que ao final o que nos vamos sucedendo. O modelo industrial provoca estes grandes residuos, estes grandes desperdicios que ao mellor de un xeito máis pequeno podemos facer. Con todo eso, bueno, eu xa vos digo, tiña idea, Andrea me coñece e agradezo un montón tamén sempre este feedback que temos das cousas, esta idea de volver a retomarlo, xa estive con ela incluso vendo proxectos que podían ser susceptibles dese tipo de alimentos, que son beneficiosos para o medio ambiente, xeneran poboación e que ademais temos que darlle de comer a xente da nosa provincia, non? Eso para empezar. Entón, penso que esta sería unha boa estrategia, porque xa deixaríamos fora outro tipo de usos se hai interés agrario. E hai interés agrario. Hai interés agrario cando hai xente que quere vir a producir e non atopa terras, hai xente que o mellor, por donde nace, non ten acceso á terra e as reservas da biosfera pode ser un bo acceso para elas, sempre con boas prácticas e alimentos que sean, como todos falamos, agroecolóxicos, bons para a xente, para o medio ambiente e para a sociedade. Entón, penso que en positivo, que aí comparto todo o que dicen os compañeros que teño aquí ao meu lado, en positivo sí que é algo que eso
se pode traballar. E onde se pode traballar e deixaría fora outros usos. Cando temos esta estrategia agraria no corazón que temos de Galicia, que é a zona da Terra Chá, que sí que é certo, é bastante verxel, pero se está degradando, podemos manter isto, non? Non é algo que podamos, é dicir, é como todo, non estamos inventando nada, nin ao mellor tirándonos para diante. A provincia de Álava, acaba de declarar estratégico o sector agrario para defendelo precisamente de outras cuestións, porque nos damos conta que vamos a depender dos barcos e dos avións para poder comer, e iso é algo que alarga. Hombre, pois, eu neste sentido tiro para casa, que é o que sei falar, de outras cousas igual non teño tanta idea, pero desde o ano 2015 ou 2016 Galicia compra máis alimentos dos que produce. E iso é algo que desde a reserva, insisto, poderíamos traballar con esta figura de alimentos de reserva e que teñan prioridade de alimentación da contorna. Moitas grazas pola organización e pola participación. Sí, efectivamente, é un proxecto que temos pendente de desenvolver, xa se iniciou fai, penso, Marcos, un ano, un ano. Sí, que fixemos as visitas a Terra Chá con persoal da Secretaría do Programa MAP de Madrid, fixéronse as consultas previas para o regulamento e a nosa idea era aprobar agora o plan de xestión e poñernos a traballar xa co regulamento da marca. O regulamento da marca que comenta Marcos, a nivel estatal existe a marca da Rede Española de Reservas da Biosfera, a que poden acceder os produtos e servizos que teñan a marca propia do territorio. Entón, trataríase de que desenvolvéramos un regulamento para produtos e servizos que foran ambientalmente respectuosos e sostibles, e tamén non esquecemos, que penso que é igualmente importante, a responsabilidade social das empresas, que sexa posible fixar poboación no rural con unha calidade de vida boa. De feito, xa fai anos, eu penso que Pablo, xa o fixemos contigo, os temas dos campos de emprendemento sostible. Levamos anos creando empresas nas dúas reservas da biosfera, dende o 2013. Xa se crearon 20 e a idea é crear empresas que sexan responsables socialmente, ambientalmente sostibles, e agora, pois, como dice Marcos, nós non podemos normativizar ni legislar, pero sí que podemos apoiar iniciativas no rural que fixen poboación e que respecten o noso territorio. E a marca non vai ser marca de calidade, marca do territorio irá por esa liña, vale, Marcos? Contaremos con vos. Xa por último, o regulamento ten que ter uns pregos de condicións para cada tipo de produto e xa falaremos con vos para redactar os pregos e as condicións para cada tipo de produto de servizo, vale? Grazas. Quero preguntar por o monte Cortado ou Contado, que está entre Castroverde e os lagos de Teixeira, se tedes coñecemento disso. É porque vai afectar o camiño primitivo, igual que a Altri, pois vai afectar o camiño primitivo. É un parque eólico. Xa pasou o trámite de avaliación ambiental? Ainda está, non? Non, tomamos nota, o miramos. Eu o vi na prensa, pero a verdade é que penso que non sei se está agora mesmo na avaliación de impacto ambiental, Manuel, pero sí que o temos en conta. Pero aquí non pediron informe. De momento non. Aquí non pediron... Sobre eso aquí non pediron informe ainda. Estáis co tema xa? Pois o anoto. Bueno, como xa falar, pero a mí me parece moi importante e apoio, insisto moito, xa sei toda a argumentación, que hai cousas que exceden ou que se caen fora, hai moitas cousas que quedan no borde das competencias, igual a veces se pode aproveitar, pero a mí pareceme que pedir que o sector alimentario sexa o sector alimentario de base ecolóxica, minifundista, con seres arborizadas, que o que poñedes aquí, a conectividade e a restauración dos ecosistemas, que, con conclusión, que sexa sector estratégico. E ademais é que
pareceme sentido común. De repente hubo guerra en Ucrania e non había trigo, pero se eu de pequena había todo cheo de campos de trigo por aquí ao meu redor. E hoxe intentas buscar fariña do país e non hai, porque teñen tantos problemas. Non hai, non porque a xente sexa vaga e sexa abandonada, é que cada un te conta un problema, cada persona te conta, non sei, problemas de contaminación, diferentes problemas. Cada persoa que antes plantaba, que hai 2 anos, 3, 4, 5, plantaba trigo, hoxe conta un problema diferente. Entón, eu penso que pedir que a Reserva da Biosfera Terras do Miño solicita que o sector alimentario pase a ser sector estratégico, a mí pareceme unha cuestión importante. E logo eso que poñades, a outra cosa era concretando que a lei que acaba de ser aprobada no Parlamento Europeo se implemente en base a que en que está no plan de acción restauración ambiental. Entón aí hai un instrumento e está dentro dos vosos propósitos. Bueno, eu vou dicir unha anécdota dun amigo que é xeólogo. Dice, as canteiras non siguen máis lei que a lei da gravedade. Entón, aí tendes unha maneira de restaurar moitos espacios. Vale? Gracias. Enganchando o que comentaba Marcos e agora a Adela, para facer un pronunciamento e apostar pola produción de alimentos dentro da reserva, o que está claro é que temos que facer un debate co que está pasando coa industrialización da reserva. Non collen as duas cousas. Entón, neste momento, e iso é factible incorporado, abrir un debate, unha reflexión sobre a industrialización da reserva, o tema do viña no informe do comité, unha das recomendacións era abrir esa reflexión co tema das renovables. Eu ampliaría a outros proxectos industriais e con esa reflexión que temos que facer incorporar ao plan. É dicir, non caben as duas cousas. Ou somos un polígono industrial, como se pretende neste momento que sexamos, ou somos unha zona que produce a nosa alimentación. As duas cousas non collen. Temos que ter claro. E iso temos que abrir unha reflexión amplia de todo este proceso que estamos vivindo para facer esa declaración e esa aposta real pola produción de alimentos e pola recuperación de terra agraria, claro. Que é unha industria tamén. Pois, despois desos apuntamentos acertados, dos que daremos conta e incorporaremos as actas, e cando poidamos o trasladaremos, insisto, nesta institución, a marxe de que somos os que presidimos os órganos de participación e o de xestión, pois temos unha visión moi coincidente en moitas das cousas que vos decides, e non deixaremos de pelexar por elo sempre que sea o adecuado en cada momento. Así que, pois, agradecendo o tono de todas e todos os participantes, damos por pechado esta reunión do... hai unha... sí. O 26 de marzo pedimos un informe contra a Galeal, e como está? Para a mención aos concellos do... Sí, pero a Reserva da Biosfera Terras do Miño, e así facemos tamén con Ancares, Altri non está no territorio da Reserva da Biosfera, non informamos proxectos que estén fora do territorio que está declarado pola UNESCO. Non podemos informar como Reserva da Biosfera. Outro tema é o que di Pablo, a Deputación de Lugo. Pero non está no territorio, non podemos informar a Reserva da Biosfera. Bueno, pois, grazas a todos por a vosa participación e vamos a proceder en breve, xa damos por concluído este órgano de participación para dar comezo xa en breve ao órgano de xestión. Moitas grazas por a vosa participación.